Do día 30 debería sair o calendario de primarias, que non debería estenderse temporalmente, nos entendemos que máis alá do mes de agosto, donde se pudera escoller o candidato e onde se pudera escoller as listas, non? E do propio día 30 deberían sair os principios políticos básicos e as bases programáticas a desenvolver nas seguintes semanas en grupos de traballo. E esos son os nosos obxectivos co acto do día 30, pero non nos corresponde a nos decir cal vai ser o resultado da deliberación da xente e do traballo destos días, porque nos aí únicamente somos facilitadores. A xestora disolverase ao chegar o día 30 e a súa función é organizar o acto, darlle viabilidade aos textos e ás propostas que cheguen, sacar uns documentos, fixar e permitir fixar a partir do día 30 os obxectivos fundamentais, que é o calendario de primarias, o modelo e os textos definitivos, non? Pero é fundamentalmente unha xestora de natureza operativa, por decirlo de alguma maneira, non de natureza de toma de decisións políticas. A nós non nos compete decidir que modelo de primarias, vaille competer a xente que participe o día 30, nin os prazos, nin ese calendario do modelo de primarias, nin os principios políticos.